son Miriam Couceiro e hoxe convidáronme a ler algunhas das cousas que teño escritas e publicadas e trouxen aquí unha pequena mostra. Temos este libro que é un ensaio, A Galiza feminista, Tebras alboradas, que lle teño moito cariño porque o escribín, aínda que trata de Galiza e do feminismo en Galiza, foi escrito en Madrid cando eu botaba moito de menos estar en Galiza. Temos tamén aquí un libro colaborativo de relatos que me encanta, o libro da Rosa, no cal hai un relato que vos lerei despois sobre un lugar da Coruña moi emblemático, o Camposanto de Santo Amaro, que está é un lugar moi bonito, está ademais moi pretiño de aquí. Temos outro libro, Tes 5 minutos, de relatos que tivemos que escribir en 5 minutos, isto é real. E, por último, teño a miña primeira novela, de Óxido e Diamantes, que saiu fai moi pouquiño e xa imos pola segunda impresión. Así que nada, vou vos ler un anaquiño de cada cousa. Vou comezar ca Galiza feminista, Tebras e alboradas, e vou vos falar un pouco da introdución, o prólogo deste libro. Non lembro con claridade que día exacto do mes era. O que si lembro é que se trataba dun día de outubro do ano 2003, cando por primeira vez entrei na Universidade da Coruña. Aquela mañá o almorzo fora sinxelo e rápido. Había moito ruído no comedor e moitas rapazas que, igual que a min, naquela residencia universitaria con 18 anos, comezaban a súa aventura. Almorcei café, pan e marmelada. Marchei cara a praza de Pontevedra para coller o bus universitario que naqueles anos tiña parada diante da perfumería Areal. Polo camiño sorprendeu unha choiva, non era raro na Coruña, pero o que máis me sorprendeu foi que aquelas rúas da cidade que coñecía dende nena se me antollaban agora distintas. Parecía que a choiva que tanto me gustaba daquela preparara un recital para min, para aquela rapaza que viñera a estudar socioloxía a Coruña, deixando Ordes atrás, aínda que Ordes nunca sairía desa rapaza por completo. Saquei do bolso un pequeno paraugas, agasallo de Mari Carmen, a de Santiago, a madriña da miña avoa, e recordei que me dixera cando modera en pleno mes de agosto, nas festas de Santa María de Ordes: nena, este paraugas é bo, é de balea reforzada, que na Coruña fai moito vento e dobran todos. Mentras o abría, non puiden evitar sorrir e acordarme de Mari Carmen, unha muller dura, nobre e temperamental, unha desas mulleres bravas que criaran as fillas e as netas e que axudaban a quen precisase delas en calquera momento, unha das primeiras feministas que teño en mente. Ben, pois isto é A Galiza feminista, unha pequenísima introducción e, bueno, quero seguir un pouquiño por un relato que lle teño moitísimo cariño. Teño que buscar a páxina porque este libro pois é de varias autoras e de varios autores. Todos os relatos que hai aquí teñen algo en común, que tiñan que levar a palabra rosa, roseira, o cheiro da rosa como eixo temático. Eu elexín unha rosa moi especial, a rosa que temos sempre na tumba de Olimpita, a princesa de Santo Amaro. Olimpita é unha nena, ninguén sabemos cantos anos ten, nin quen foi, pero é unha das tumbas que máis chama a atención porque é totalmente branca. A min chamou a atención e decidín que o relato tiña que tela polo medio. Pois aí vou, a rosa de Olimpita, a princesa de Santo Amaro. Todo sucedeu nese mes en que o ceo da Coruña mostra a cor da prata triste, coas nubes baixas, deprimidas e ansiosas por marchar, mentres as tímidas raiolas de sol van dando paso á esperanza da primavera. Eu fora traballar en un pequeno tempo de descanso, saín ao supermercado para comprar todo o necesario para un imprevisado picnic aquel día. Tiña que impresionar a aquela muller e tiña que facelo por algo primitivo en min. Ela xa me impresionara antes. Silvenia era cantautora e a súa música semellaba unha oda á tristura cálida. Toda ela era sensibilidade, guardada nun pequeno frasquiño transparente que ao abrir deixaba saír versos poéticos.
Sempre que mercaba en Eroski sentía que era un lugar ideal para pasar unha apocalipse zombi. Basicamente porque había comida de sobra para aguantar moito tempo. Pero iso viñame á cabeza tamén cando ia a unha biblioteca, porque ali igualmente había alimento abondo para sobrevivir un bo tempo. Volvín para a oficina. Ese día non se me ocorrera ir maquillada ao traballo. Tiña a pel fresca para cando ela me vise chegar e por ese motivo levei no bolso un pequeno neceser con todo o necesario. A roupa que levaba posta era estilo casual, un estilo casualmente atento aos detalles. Medias negras, zapatillas deportivas e vestido vaqueiro. Cando chegou a hora, a cantautora recibiume no café cun sorriso. Hai que ver, que puntual es, díxome mentres sentía xa o perfume de rosas que levaba. Silvenia e máis eu tomamos un vermú rápido e saímos camiñando polas rúas da cidade, unhas rúas que cobraban vida ao noso paso, que laretaban cousas sobre nós, sobre a escritora e a cantante camiñando xuntas nun día gris prata. A verdade, a mí o que dicían as rúas sobre nós non me importaba, a ela tampouco. Pero oes, onde me levas? Preguntoume. Xa che dixen que calquera cita conmigo era sorpresa, pero recorda, hoxe imos á terceira dimensión, respondín. O meu plan era claro. Comida nos bancos que o Concello, na época do emperador Paco Vázquez, colocara na zona da Praia dos Mouros, en Durmideiras, e posteriormente un paseo por Santo Amaro, un lugar máxico, verdadeiramente unha terceira dimensión. Santo Amaro, o Camposanto, é fantástico porque representa a perfección esa dimensión da realidade. É como se todos os lugares da Coruña sintonizasen FM e Santo Amaro AM. É un refuxio. É un sitio onde se gardan os corpos dos mortos, pero onde hai moita vida. Santo Amaro é o lugar en que unha pequena defunta me aconsella dende hai moitos anos sobre todas as persoas que levo a visitar o lugar. O modus operandi de Olimpita, a princesa de Santo Amaro, a nena defunta, é o seguinte: se lle gusta a persoa que me acompaña, deixa que descubramos o seu panteón e a súa campa branca e relucente rapidamente. E se pensa que esa persoa é boa para min, sen importar o tempo que pase na miña vida, ou se é co estatus de amiga ou outro máis profundo, pasa ao noso carón tomando a forma dun pequeno gato branco que ule as rosas. Nin falta fai dicir que se Olimpita esconde o seu panteón e non aparece o gatiño branco, a miña relación coa persoa que levo a Santo Amaro ou non vai ser duradeira ou agochará dor. É curioso, pero coñecín a esa nena defunta cando tiña 12 anos, e dende aquela, moitas das decisións da miña vida tomeinas guiada por ela, e sempre acertou. Bueno, non nos rematamos, terede lo que ler, pero é un relato un pouco escuro e un pouco gótico. E por último, teño aquí, de Óxido de Diamantes, un libro que nos custou moito elexir a tapa do libro, porque non sabíamos o que poñer, pero bueno, é moi bonita. E tamén vos quero ler un pouquiño, pero non sei se ler o principio ou o final. O mellor vou a ler o principio porque creo que se vos leo o final xa vos estou desvelando moitísimas cousas. Bueno, pois isto comeza así. Conviven en cada muller ledicias e naufraxios, tamén sentimentos puros e outros máis raros, amarelos e manchados de ferruxe, porque esa é a cor coa que o tempo pinta todas as cousas que pasan demasiado tempo no deserto, baixo o sol. Os sentimentos amarelos son os que nos afogan cando quedamos paradas en desertos, ás veces agardando a que chova e outras esperando a que alguén nos dé algo de beber. Pero no peor dos casos quedamos ali, inmóviles, baixo o sol que abrasa, sen decatarnos nin sequera de onde estamos, pensando que a dor é algo natural, é o que toca. As mulleres somos casas. Gardamos dentro dúas cousas especiais que a súa vez nos berran dende nenas, para que as enchamos de máis e máis obxetos. Trátase do útero e do corazón, que igual que lle sucede ás casas, para chegar a converterse en fogar, precisan encherse de cousas. Non coñezo ningunha casa sen recunchos onde ninguén mire. Tampouco coñezo a ningunha muller que non agoche vivencias das que non se atreva a falar
e que garde tan ben que provoque que a súa vida marche en automático, esquecendo o que dá rabia e dá pena por medo a que alguén lle chame tola, histriónica ou, no peor dos casos, victimista. Nas mulleres e nas casas quedan cousas ocultas para o resto da vida e para toda a morte. Cousas en que ninguén repara ata que a dona da casa, sempre ela, sempre a dona, marcha cara ao alén e lle toca a un familiar baleirar cada estancia, recuncho, caixón e andel. Falo de casas e compároas coas mulleres porque ambas guardamos cousas que alguén nos dixo que debíamos mercar para que a casa fose máis casa e para que nós, como mulleres, fósemos máis mulleres. No tanatorio, cando velamos a tía Lola, lembro escoitar falar a dúas mulleres. As dúas eran veteranas de tanatorio. Gustáballes o rito, chegar pola tarde, cando traían a defunta, quedar sentadas no túmulo vendo pasar a toda a familia, amigos e veciños, comentando con calquera que se lles achegase as virtudes da finada ou laiándose polas supostas penurias que tivera que pasar ata chegar ao cadaleito. As veteranas do tanatorio, despois da tarde, nunca marchaban para casa. Preguntaban á familia se alguén ia quedar de noite, e se lles decían que sí, apuntábanse á festa. E digo festa porque para as veteranas de tanatorio, quedar a velar unha difunta toda a noite era un acto social. As dúas veteranas que escoitei falaban da casa da defunta e de como a súa nora, cando a muller enfermara, cambiara toda a decoración do fogar e eliminara moitos dos obxetos que a morta posuía. As veteranas non tiñan piedade e unha delas, máis fría que a morte que o envolvía todo aquela noite, pronunciou as palabras que me fixeron decatarme de que as casas e as mulleres temos tanto que ver. Baleirou toda a casa a miña filla e tal como a deixou toda insulsa, parecía que non había muller vivindo nela. 4 cadros e unhas cortinas lisas, horrible, cortinas lisas. Parecía que non había unha muller dentro daquela casa. Foron esas mulleres naquela noite fría no tanatorio de Ordes as que me fixeron lembrar o que pasara cando morreu Manolita. O seu fillo pequeno fixera a repartición. Asegurárase de que cada veciña que a quería e cada amiga que a botaba de menos quedase con algo dela. Tamén tivera a delicadeza de lembrarse das noras, porque Manolita sempre decía que prefería ter problemas cos fillos e non coas noras, porque os fillos eran dela e ían volver, aínda que o enfado fose grande, pero as noras non. As noras tiña que coidalas, non fose ser que as perdese para sempre. O enxoval chegou para que todos tivesen algo, e non porque Manolita se administrase ben antes de morrer, senón porque ela era unha muller e tiña unha casa onde guardara durante toda a súa vida, dende acabada de casar ata o día da súa morte, todas esas cousas que lle ensinaran que tiña que ter en cantidades industriais para que a casa fose máis casa e ela unha muller da súa casa. Mercara xogos de sabas, toallas, panos de mesa en tal cantidade que chegarían para equipar unha pensión completa, baixelas suficientes para vestir as mesas de varias bodas, adornos, moitos, que trouxera de cada viaxe que fixera e que tamén lles encargara aos fillos cando estes marchaban a Inglaterra a estudiar. No salón, que era o seu orgullo e o sinal da súa identidade, Manolita guardaba con especial afecto un xogo de café de Royal Albert. Aquel xogo sucedía o mesmo que a Rose Red, a casa da novela de Stephen King. Naquela casa cada certo tempo aparecían, como por arte de maxia, estancias novas e co xogo de café de Manolita pasaba o mesmo. Cada mes de setembro, dende finais dos 70, engadía un prato, unha taza, unha cunca, algo, unha azucareira nova que o fillo maior carretaba pacientemente dende Londres para Betanzos e despois para darlle a súa nai, fielmente, cada ano, despois do curso de perfeccionamento de inglés. Ela sabía que para levar a cabo con éxito a misión do aumento das pezas do xogo de café, a persona idónea era o seu fillo maior, Antonio. E co paso dos anos, cando falaba dos éxitos profesionais dos seus fillos, sempre engandía que o maior sempre lle trouxera as tazas de Royal Albert sen romper ningunha. Manolita tiña moitos adornos porque tiña medo, pánico, de que a tristura se pousase sobre algún recuncho do salón. Por iso todo estaba repleto de adornos e de cousas delicadas, porcelana. A porcelana dáballe a confianza que unha muller podía ter antes e agora en sí mesma.
Ela, como calquera muller, ademais de guardar esas cousas, tamén guardara vivencias, desas que doen, pero que tamén lle ensinaran. No tanatorio, a caixa de Manolita estaba disposta entre un xardín de flores. Eu dela sabía o todo, porque hai cousas que non se lle poden contar a un fillo, nin a un neto, nin a un marido, dixérame Marisa, a súa mellor amiga, e con iso puiden facerme unha idea do que guardara para levar cada olén. Manolita era a miña avoa e eu son a súa neta maior.